peticións tamén é unha boa habilidade social. Aquí entra a habilidade de pedir axuda, que sabemos noutro vídeo, e a habilidade de pedir favores. O de pedir favores a veces levase fatal, porque o conectamos con crenzas como que sentímonos despois na obriga de estar devolvendo os favores, ou o feito de que estamos a molestar, por exemplo, ou o feito tamén de que se rexeitan esa petición. Bueno, ter claras un par de cousiñas. O feito de que me rexeiten a petición é eso, rexeitame a petición, non me están rexeitando a min como persoa. E segundo, o feito de eu facer unha petición non obriga a ninguén. Temos que prepararnos e que saber que poden decirnos que sí e poden decirnos que non. E non pasa nada, vale? E despois tamén o feito de que, normalmente as nosas peticións son razoables e non estamos constantemente nun bucle de facer peticións todos os días a todas horas. Entón, aquí do que se trata que nun momento dado podemos plantexar que eu pedir un favor determinado pódeme, nunha situación dada, favorecerme un pouco a vida. E, de alguna maneira, tamén axuda a conectarnos entre as persoas e coñecernos un pouco máis. Sin máis, sinceramente, penso que na práctica o feito de ser capaz de pedir un favor ou de pedir un momento dado ter unha petición pode conectarme tamén co feito de que, igual que mas fan a mí, eu ás veces direi que sí e ás veces teño o mesmo dereito que os demais a rexeitalas. E non pasa nada, insisto, non é rexeitar as persoas. Simplemente é dicir que non a unha petición determinada que, polo que sexa, decidimos non asumila. E sen máis. Así que animádevos e a próxima vez que estedes na tesitura de pedir un favor ou facer unha petición a alguén, botádevos para adiante porque realmente o peor que pode pasar é moi pouquiña cousa. Veña, ánimo.